misa que teño que ir a traballar. E estiveches todo o día na casa. Fixéronlo ti. O que? Hai que repartir as tarefas do fogar. Tranquilidade, que estades xogando. Acabo de ler unha historia que pode dar fin a vosa discusión. Vou vos contar. Rubén. E traio un botello. E vai a fonte por auga. E vai a misa das nenas. E fai un letrero calmo. Un gran completo de